Na miña familia non querían que fora para Pontesa. Traballaba o meu pai na Pontesa. Entonces o meu pai non quería que fora para Pontesa. Entonces estuve aprendendo corte e confección. Cuidado. Empecé a facer cousiñas, pero mirei que non cobraba a maioría das cousas, que non me pagaban. Entonces dixen eu traballar sin diñeiro e hablar. A ver, entre traballar aos 14 anos, non había nadiña, era un fin a riqueza. A mí encantoume traballar na Pontesa. Sí. No ano 69, con 14 anos, entre eu. E non andábamos na escuela, bueno, entre eu non entramos unha rabañada delas, porque facía falta rapazas daquela. O que pasa que, claro, eu entrei na Pontesa non pensei que non podía ir con medo, así, o que era antes, verdad? Pero hasta non sabía eu se podería ir ao cuarto de baño, porque claro, ves como eu contaba así. Pero ben, foi unha época estupenda, de verdad, estuve moi contenta no traballo, maravilla. Cobraba 300 pesetas porque tiña 14 anos. Miña irmán entrou comigo tamén con 18, pero cobraba 700. Eu ganaba 750 a semana. 350. Traballabas como os maiores, pero a mitad, claro. Pero eu daquela, a mí ir traballar era... parecíame a miña salvación, sabes? Nos éramos moi pobres a morrer. Éramos 8 irmáns, imagínate. Claro, traballabas, traías aquelas 320 pesetas e mi madre querida, aquel sobre que che metían ao mellor todo caldería, facillarlle así, era unha ilusión loca. Que non dixo que éramos que pasino mal por sermos, era así a vida. Non dixo con pena de que que mal que fui pobre, eu non tiña moito pan só e máis patatas, non. Éramos felices, pero non, despois con cartas, eu que sei. Os 18 anos saquei o carnet de conducir, depois comprei un coche precioso Dian 6 descapotable. Cuidado, aquilo foi un máximo, verdad, Lela? O Dian 6 recorremos moito. Depois íbamos todos os anos de vacacións, a prima Lela e eu. Pontesa era de un señor, non? De Moisés Álvarez. Tiña un grupo de empresas e despois de morrer Franco, cando se empezaron a fundar os sindicatos, que existían comisiones UGT, la USO, la CGT, pero aí cando empezaron a legalizalos montouse o SOG, que xa estaba todo planeado para tal, non? Para empezar. E nós pois fomos dos primeiriños. Despois foi cando fomos para o sindicato e fomos mellorando moito. Empezamos a ganar, dixemos, pois sí, cobrábamos pouco, veña a facer huelgas, a parar, pero todo o mundo entrou moi ben neste asunto, na Pontesa. Entonces só era así unha señal e unha cousa e a fábrica paraba, era unha ilusión. Só cando, mira, o primeiro que conseguimos creo que foi o de jornada intensiva, que traballábamos todo o día, das 8 da mañán a tarde levábamos a tarteira fiambreira da comida, bacalao cocido, uns huevos cocidos, poñámonos a quentar, pois o mellor ibas comer se che faltaba un huevo, porque che collía cualquier compañeiro. Bueno, pois comíamos ali fora, xa empezamos a facer folgas por ese motivo. Conseguimos iso, xa foi unha alegría, madre mía. E despois convenios e todo, despois era seguido. Moitas cousas, sí. Ao principio eu chegaba todos os días cando chegaba a casa, pero despois adapteime perfectamente, o traballo encantábame, deuseme ben, é genial. Dicirvos que traballábamos 51 horas a semana, vale? Xornada partida, 9 horas diarias de luns a viernes e sábado 6 horas, vale? E entonces creo que entendades cantas loitas hubo que facer hasta que se conseguiron xa simplemente as 40 horas para conseguir. Eu, para min, un dos maiores logros que foi para min personalmente, porque a mí facíame moitísima falta iso, foi o da jornada intensiva. A min complicábame moitísimo a vida, porque eu caseime nova, como che dixen, tuve 2 fillos moi enseguidiña e tiña moito conflito para quedarme con eles, pero claro, eu botaba toda a semana sin mirar o meu fillo. Eu, cando conseguimos a jornada intensiva, para min foi unha liberación. Para min foi o máis grande que pude conseguir na Pontesa. E despois deso, o non traballar o sábado. O non traballar o sábado iso eran unhas vacacións. De verdad que sí. Fomos peleando por convenios,
fomos baixando horas de traballo, con decidirmos que cando pechamos no 2002 xa non tiñamos 40 horas, xa tiñamos 39 e medio, vale, semanales. Entonces podemos imaginar, conseguimos ter economatos de comida e de roupa que non tiña nadie en aquel entonces. E bueno, a miña fábrica, a miña nai dicía que a Pontesa, a miña filliña, a Pontesa é unha riqueza. Quitoulle a fame a moita xente, pois por supuesto que sí. Moita xente dice, bueno, quitounos a fame porque tuvemos que traballar. Pero que traballar, tens que traballar, sea aí, sea onde sea. Pois nada, que iso ali aprendemos a espabilar, a pensar. Pero o sindicato ainda trajo, sí? Encántame que hace sindicato para defender os currantes, sempre que traballa.